Boas tardes e benvidos ao mellor partido de fútbol que se pode disfrutar a esta hora aquí en Riazor. Benvidos a todos, coruños, saltarras e amantes do bo fútbol, non sei que facedes aquí. Estamos un ano máis para vivir un derbi que esperemos que sea do máis cívico, do que todos disfrutemos do fútbol e darlle enhoraboa ao auténtico ganador deste derbi, a Estrella Galicia. Que ganes ou perdas, sabes que lle mandas un ao sete. Como sempre, para a miña da gracia, acompáñame Luis Tibidabo. Que tal, Tibi? Bo, eu quería seguir falando 20 horas máis do clásico. Todavía non nos chamara o tipo que lle fai a pedir por a Cristiano Ronaldo. Eso era clave para entender o partido. Había que darlle unhas cuantas voltas máis. A que a min cortaste o rollo todo, Ou para compensar, voltar todo o partido intentando falar do clásico e metendo-lhe comentarios de Messi a Cristiano. Porque a verdade, que suerte temos de estar vivos e disfrutar do Cristiano e Messi na mesma época. Que temos unha suerte de vivir esta época que non nos damos cuenta. Sí, meu abuelo sempre di, a luz das casas é mala auga nada. O mellor desta época é ver xogar a Cristiano e Messi. Sí, verdad, é que todo o mundo cho día que a ver salvajada, somos uns privilegiados, madre mía. Bueno, e agora vou dicir que o clásico era o aperitivo do derbi. Para quedar ben, non sabes, hoxe a jogar as dúas bandas. Que ben fixo tua irmán non presentarnos hasta o día da boda. Que ben fixo, porque me boto para atrás, Bótome para atrás como te digo me chamo. As que as alineacións, Este ano vou nas dar eu. Que carallo vas dar, tío? Que carallo vas dar? Estate calado. Pagade que micro aí, hostia, contigo non aguantar eu, pero non hai xente, por favor. Por parte do Deportivo xogarán en portería o menos cativo, lateral dereito para o Peneiras, no centro da zaga xogarán Sachar e M.A, e na banda esquerda o Consentido, que non hai que no bote. Medio do campo para o Apartajaliñas, o Engañabobos, que parece que si ao final tampouco, e o Tosta Rica. Banda dereita para o Peras, banda esquerda para o Frienzone, que non fode nada, pero esforzase moitísimo, e na punta do ataque, o neno pródigo, o regresado, Capitán Coruño. Por parte dos sureños teremos en portería a pequeño Padawan, unha liña de 4 formada polo Bocachanclas, Cárnicas Cabral, Blandiblú e o Peperetas, unha liña de 3 por diante, na que estarán Dallejas, Solo Vodka e Tucutú, e na punta do ataque... Más, arriba xoga más. Que carallo dis? O tridente do Celta, Masi, Aspas e Sisto son lo más. Vou chamar a teu pai. No, papá non chames. En punta, Piroles Isto, Iago Zascas e o Becerro. Por motivos alleos á Telegaita non poderán ser emitidas imaxes deste encontro debido a que YouTube non permite pornografía na súa plataforma. A minha imagen así distorsionada estaba en pondo cachondo. Recórdamo aos viernes á noite no Canal Plus. Os que temos unha edad sabemos do que falamos. E os, se te fijabas moito, víase, víase. Bueno, non se vía, pero intuíase. Oh, mamacita, que noches. Bueno, o partido basicamente foi unha follada. Antes de que empezara o Deportivo xa iba perdendo, creo que lle meteron un autobús. Foi unha cosa así moi rara. E despois, os Sachar e máis o M.A, que están máis pendientes de subir e de dar pasecitos que de xogar ao fútbol e defender, pois tragaron a liunga. Que alguén tiña que coller un entrenador a unha persona que sepa, non eu, pero unha persona que sepa de fútbol, eu que sei, facíalle moi ben que fora un día Guardiola, Mourinho, un entrenador que soupera moito, e lles enseñaron a lección destas tácticas que che cambian o xogo por completo, non? Que os collera e dixer, de vez en cuando, poderían meter un uñazo pa a veiga, que non pasa nada por pinchar un par de balóns, pa eso están, hai balóns a jodelos, hostia. E despois o Grinch, que é un cabrón, meteulles outro gol aí de falta, un golazo que flipas, porque é de mala persona, porque xa estaban eles hundidos e humillados, xa que tengo que meter ese golazo. Cantos anos facía que Aspas non marcaba un gol de falta? E foi meter ao Deportivo. Pa que? Pa arruinarlles a Navidad, porque é o Grinch. E despois Flotín Antone marcou así o gol de quitarse un pouco a vergonza de riba. E nada, así foi o partido. Despois o do Celta celebrarono, cambiaronse e marcharon pa Vigo. Ni siquiera se ducharon porque a verdad que non lles fixo falta ni sudar. E isto que che contei eu, meterlle un sacre de banda, unhas faltas, uns corners e un descanso, e foi o partido. Vamos falar agora cos protagonistas. Vamos falar agora con Iago Aspas, autor de 2 goles. Podías ir tomar un pouco polo cu. Que tal, como viche o partido? Bueno,
tamén lle que aplicar a artículo 10 da lei de aspas. E hago lo que quero, cuando quero e como me dá la gana. Eu, a verdad, que estou tendo problemas na casa con culpa do derbi, porque encima a miña muller taste fodendo máis ao Deportivo que a min. E claro, ainda me vai buscar un problema. Terei que empezar a aplicarlle máis á miña muller. Que lles dirías aos xogadores do Deportivo que están amargados pola derrota? Porque ganen como viemos nós. É a decir, ya a nosa afición que cacique cola, que tomo cacique cola, que se me ven por aí que me pagan, que son rico, pero tamén agradezco unha invitación. E nada, o presidente dixo que nos iba a pagar unha churrascada e agora que cumple, porque conforme ganamos tamén podemos perder. Bueno, se o Deportivo xoga así, complícasenos un pouco de perder, pero bueno. Boas tardes, Lucas, como te encontras despois do partido? É unha movida da hostia, entendes? Eu agora dende que pillo o meu Ferrari ata que chega a miña Kelly vou ir to rayado, que pensas? Que eu sou máis deportivista cos coños de Lendoiro, entendes? Eu quería gañar, é menos perder co Celta, entendes? É o que menos quero eu en calquera momento. Eu prefería quedarme dormido e que viñera un cabrón e me fixera o peinado de Iago Aspas a perder este partido, pero bueno, que lle vas facer? Agora chegar a casa, poñer en YouTube o vídeo de Guidetti dándolle o aire, xa se che pasa, entendes? Hai que disfrutar das cousas bonitas que nos doeu a vida, non? Ou poñer algunha final de Copa que perdera o Celta e recordar esos momentos. Haberá outra xente que prefira pois poñer ao mellor, eu que sei, o Deportivo gañando a Liga, ou o Deportivo gañando a Copa do Rei, ou o Deportivo gañando a Copa do Rei outra vez, pero eu prefiero ver perder o Celta. Dame outro rollito, non sei como dicir. Mandarlle tamén unha mensaxe a Abel Caballero que como volvas a falar o Deportivo vouche meter o dinoseto polo cu. Quedouche claro? Porque xa meten un pouquinho estos collos, a hai que partirlle a boca toda. Pero, Lucas, eso non podes decir. Bueno, pois ponlle que che dixen que se preocupe de que non se lle inunde Balaídos. E bueno, pois sí, como título do partido poñeríalle onde moitos chospen Lama fan. A verdade é que non pillo título. Os do Celta tampouco. Ata aquí outra loucada do Braxe da Telejaita. Esperemos que vos gustara e que nadie se enfade, que son bromas. E nin do Depor nin do Celta, que nos dá igual, que é para pasarlo ben. E xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo. E quedades, como adiós. Suscríbete, mardalle al like, suscríbete, mardalle al like. E se te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandalle aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.